Pois moi sinxelamente, estes orzamentos son un golpe na cara de Feijóo que castigan ao noso país, a Galicia inteira. Uns orzamentos que permiten unha reducción orzamentaria de perto do 20% nun país como Galicia, con tantas necesidades de investimentos, de conexións ferroviarias, de conexións portuarias, de conexións digitais, pois é un orzamento sinxelamente absolutamente decepcionantes. Non sei se pode ser máis claro. Sí. Estamos moi lonxe destes orzamentos, somos conscientes e facemos un chamamento, dende logo, ao PSDG para que defenda o noso país. Isto non é facer política, isto é falar de Galicia. Para facer política e partidismo están as campañas electorais, pero Galicia ten problemas gravísimos que teñen que ser solventados, e para eso están justamente os investimentos. Nos parece moi ben que haxa outras comunidades autónomas que señan reforzadas, non vamos a dicir nada en contra deses incrementos a outras comunidades autónomas, pero obvio é que estos non son os orzamentos que esperábamos para o noso país. Por tanto, esperamos que o PSDG se poña do lado do noso país e reclame ao goberno socialista, como estamos a facer dende Marea, uns orzamentos dignos para Galicia.